non por mero obstruccionismo, como dicía o señor Tellado o ausente Tellado. É dicir, esa era a vontade. Nos entendemos que se produciron unha serie de ataques á clase traballadora, os seus dereitos, dereitos que as sentenzas están recoñecendo dereitos de xustiza, e que vostedes, sobre todo a través deste proxecto que di no, prestados no, ser, no período comprendido entre 1 de xaneiro e 28 de febrero de 2013, vostedes saben que os orzamentos empezaron a partir do 1 de marzo de 2013 e que actuaron mal. E esa actuación de forma retroactiva é a que se está penalizando. E vostedes estaban na obriga desde as sentenzas que así se recoñecían, tanto a colectiva, como vostedes recoñecen no propio acordo, a do quinto convenio persoal, a colectiva do quinto convenio, esa sentenza obrigaba xa a Xunta de Galicia a actuar. Por lo tanto, non é esa vontade, ese carácter amable que vostedes queren vestir, e que a boa marcha da economía. Eu teño forte sospeita sobre esa boa marcha da economía. Outra cousa é que vostedes usen ben os resortes que teñen para divulgar, maquillar, manipular a realidade. Eso é distinto, é que teñen uns altofalantes moi poderosos e resonantes aí fora, na escena mediática, está claro. Iso, porque ademais, como vivimos nunha era do capitalismo, o clientelismo págase a través de diñeiro. Ben, entendemos perfectamente que é difícil romper esa blindaxe que vostedes están facendo con respecto a esa fábula tecnocrática que nos están vostedes introducindo a través da restitución de dereitos. Ah, pero pinga, pinga. Vamos, isto vai ben, a marcha de economía funciona, pero imos pinga, pinga, cando mellor nos convén, cando nos interesa, aínda que teñamos sentenzas en contra, desde hai meses. Vimos agora, e é urxente, é necesario, e aceleramos o proceso, pero sin poder facer que a oposición debate e dialogue realmente, senón impoñendo a nosa vontade da maioría a través do Executivo. Porque iso é o que, no fondo, este proceso que hoxe estamos discutindo, é lectura única, urxencia, e con voto, que xa digo, o noso, lóxicamente, non vai ser favorable o que vostedes nos traen aquí. Por lo tanto, o que vostedes están facendo, ademais, con esa, é unha especie de, en vez de recoñecer que vostedes actuaron de forma incorrecta, irregular, ou aplicar de forma retroactiva esa devengación, esa substracción de salario, en vez de recoñecelo, que non figura en ningún momento, porque vostedes usan moi ben as palabras, para non dar a entender que actuaron mal, mal, en vez de recoñecer ese efecto, vostedes o que fan é traernos unha esmola, unha especie de esmola, a clase traballadora vese favorecida pola nosa magnanimidade, polo no, bo comportamento da economía, e claro, como se esforzaron tanto, aquí vai o premio a ese esforzo. Falamos de dereitos conculcados, de dereitos roubados, de dereitos que quedan degradados, porque vostede fixo un eloxio de todo o que di que vai facer, de todos esos acordos supostos, acordos que figuran por detrás. Ben, eu podo dicir, a percepción que temos é que queda un precariado, queda un salario empobrecido, quedan traballos inestables, temporais e parciais. Agora repuntará no verán, claro, temporada de servizos e de hostelería, servizos, turismo, verán, pero volveremos á realidade, de forma estrutural quedará un precariado. E iso é o que vai quedar, porque temos os salarios máis baixos de todo o Estado, temos as pensións máis baixas de todo o Estado. Esa é a realidade. Cando un 30% da clase asalariada cobra 700 euros ou menos, pois xa me dirá vostede. Poderíamos falar desa fábula, claro, é a contrafábula, porque lóxicamente nós temos a nosa ollada e vostedes teñen a súa, tan lexítima ou non como a nosa. Ben, imos seguir. Por lo tanto, vostedes, o goberno Feijóo, ademais, recordemos, decidiu recortar o complemento específico equivalente nas dúas pagas extras de todo o seu persoal, sendo Galicia unha das poucas comunidades que o fai. Aplicas un recorte adicional a xa debilitada capacidade adquisitiva do persoal funcionario.
Desde maio de 2010, traballadores e traballadoras do público teñen as pagas extras incompletas ou seren recortados componentes de soldo, trienios e en Galicia engadímoslle o complemento específico equivalente. Ben, nos decimos que a actuación que vostedes traen aquí está lonxe de ser guiada por un principio igualitario. O proxecto só apela a recuperación dese complemento específico, sen aludir a restantes componentes en discutir o principio sobre o que se sustenta o ataque aos dereitos salariais e laborais do persoal do sector público, que xa o dixen antes, a Lei 1/2012. Esta lei deberá ser derrogada e debemos apelar a recuperación íntegra de todo o salario que foi roubado das nóminas dos traballadores e traballadoras non só do 2013, senón 14, 15, 16. E cando menos neste proxecto de lei vostede debía traer un calendario, unha calendarización de recuperación íntegra das pagas extras. E decir, este vai ser o compromiso, polo menos para saber que non é simplemente isto do 2013 e despois a ver que pasa. Polo tanto, nós non cremos, xa dicimos, nas palabras que nos dá a dereita, non cremos en absoluto e queremos ver feitos. Para o noso grupo, reiteramos, é inaprazable a inclusión nun proxecto de lei alternativo a derrogación da Lei 2012. Esta lei, recordemos, marcábase un prazo de 2 anos para revisar a súa vixencia. Xa o dixo antes a voceira do mixto. Xa van 4 anos da súa promulgación. A temporalidade en vostedes é longa. E así vai. Por iso estamos nun traballo cada vez máis precario. E ese traballo precario esténdese cada vez máis. Porque vostedes efectivamente actúan conforme á necesidade e sí, con visión electoralista e partidista. É así como actúa o Executivo do Partido Popular. E sobre todo fan cando non se fartan de afirmar da recuperación económica. Usted o dixo aquí, a marcha da economía vai ben. Bueno, eu teño as miñas dúbidas. A que ten as súas dúbidas de que vaya ben a marcha? As persoas non viron os beneficios desa recuperación nos seus fogares, non viron os beneficios desa recuperación na súa capacidade adquisitiva, nin se eliminaron copagos e repagos en determinados accesos a servizos públicos, para non seguen estando degradados eses servizos públicos. Por tanto, o proxecto de lei non responde a un desexo de boa xestión do Executivo, responde a unha obriga. Están na obriga de, pero non queren recoñecelo porque as sentenzas están aí, e se houbera moito máis sentenzas sería un goberno bastante cuestionable, desde logo. Eso é o que motiva este proxecto de lei, que non anteproxecto, que era o que se pedía para poder debatir e dialogar. Falta, polo tanto, moitísimos aspectos, como é, repetimos, a derrogación da lei, o recoñecemento explícito, a recuperación íntegra do complemento específico e demais complementos dos anos 13, 14, 15 e 16, así como a recuperación de dereitos retributivos laborais e sociais e recuperación de acordos sectoriais. Vostede falou de algúns que xa acordaron. Gustaríanos ver os textos escritos, como este, que figura no DOGA. Porque aquí, neste acordo que supostamente debe emanar da mesma discusión, non se recollen eses aspectos. E, curiosamente, o que sí figura nel, non se recolle no proxecto de lei, non articulado de forma firme. Por lo tanto, non sabemos cal é a intención do Executivo, cal é a intención que teñen vostedes. Será verdade que vostedes activan isto como unha esmola de forma interesada e partidista, electoralista, para cumplir co desexo do Partido Popular de aparentar ser un bo xestor e que cando veñan as eleccións en breve eso quede aí, ¿no? Por iso actúan de forma magnánima vostedes agora. Ay, espero que a xente, que a sociedade galega non se deixe enganar por vostedes. En fin, no propio acordo poderíamos seguir falando do propio acordo, pero a min gustaríame simplemente recordar que vostedes efectivamente estenden a cada traballador ese o dereito que tende por sí. Vostedes falan aquí de que é bo universalizar. Efectivamente, vostedes universalizaron os recortes. Universalizaron os recortes de golpe. Vostedes, claro, é lógico que universalicen a restitución, pero fan de forma parcial e fragmentada. Por lo tanto, é o mínimo
que se agarda dun goberno que aplicou recortes de forma universal e global, total, de golpe, sen compasión. E, polo tanto, non pensen vostedes que nos temos que alegrar da súa magnanimidade porque vostedes aplican a universalidade de forma fragmentaria. Nos apelamos a unha universalidade de forma plena, total, recuperando o total do que foi demoucado, do que foi detraído de todas as nóminas desde o 2013 ata agora. Porque non se trata só dun ano, trátase de varios. Trátase de moita capacidade adquisitiva, máis os intereses, os xuros de demora que están aí. Por lo tanto, por iso nós non podemos apoiar favorablemente este texto, porque faltan moitísimos, moitísimos aspectos e porque únicamente o que fan vostedes é un lavado de cara. Un lavado de cara que, ademais, non recolle de forma firme o compromiso de que no 2017 se recuperen as pagas extras. Non figura no articulado, de forma firme. E, polo tanto, se non figura no articulado de forma firme, non sei se me podo fiar dunha exposición de motivos onde sí figura. Porque a exposición de motivos non ten rango de lei. Só o articulado, según teño entendido dos xuristas. Por lo tanto, nada máis e moitas grazas e agardo firmemente que vostede esa fábula que se creou, que nos intentou relatar aquí, pense un pouco na realidade e non intente maquillar para manipular o imaginario da sociedade galega. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron. Grupo Parlamentario.